De abril a maio ofertaránse un total de 10 cursos de moi diversa temática, como é o caso de certificado digital, iniciación á informática, ferramentas de Google ou retoque de imaxe, entre outros. Imos tamén facer, así como novedade, un seminario de seguridade en internet, que vai a ser os días 7, 8 e 9 de abril, e tamén outro de banca electrónica, porque sobre todo, bueno, foi unha demanda que nos chegou para a xente maior que ten certas reticencias e inseguridades á hora de utilizar a banca tanto no móvil como no ordenador, e, bueno, pois vai dirixido fundamentalmente a esas persoas, pero, bueno, tamén a aqueles que teñan necesidade de mellorar os seus conocimentos. Despois, outro de saúde tamén, que para que se podan manexar dentro da plataforma da Xunta de Saúde, pois sobre todo para sacar as chaves 365 e para ver o historial e manejarse dentro do que ven sendo as citas nos hospitales e demais. Todos os cursos serán presenciais e gratuitos, respetando sempre as medidas anti-Covid. Se marcan en todas as medidas de seguridade, tanto nas distancias como no aforo, como as mascarillas, ventilación e todos os temas de higiene e desinfección. O prazo de inscripción xa está aberto, podéndose realizar na propia aula CEMIT, en Cubeliños, ou no teléfono 981 87 60 43.